Para facerse unha idea da potencia desta manga mariña ou tornado, abonda con imaxinar esta caseta de obra voando polo aire ata ir parar a estas viñas. O fenómeno meteorolóxico deixa unha ristra de danos neste lugar de Couto da Baixo, na parroquia Camadesa de Castrelo, cunha dúcia de propiedades afectadas. Unha delas esta nave dunha empresa de construción. Chamaba a muller, viñen de volta e bueno, cando viñamos a mirar isto xa era un desastre, un desastre. O forte vento levoulle por diante gran parte do tellado. Onte xa sacamos un pouco as máquinas que había, que eran partes eléctricas e iso, e agora pois queda nada, recoller os escombros e facer unha limpieza para poder volver a facela de novo. Neses traballos se tenta recuperar a normalidade andiveron hoxe. Eles, por exemplo, tiveron que ir ata esta leira recoller a súa caseta de obra. O seu peso non impediu que voase polo aire máis de 100 metros ata acabar entre as vides. Estaba aí fora, no almacén, era unha caseta de obra, non era moi grande, pero unha caseta de obra que ao mellor ten uns 400 kilos ou 300 kilos e pico de peso. E, bueno, pois está a máis de 100 metros de distancia. O fenómeno foi tan intenso como rápido. Non chegou a 2 minutos, apareceu do mar e adentrouse en terra ata desfacerse nunha zona de árbores. Ao seu paso tirou tellados e muros ou mesmo lanzou por este coto estes colectores do lixo. Nesta outra casa, os fortes refachos retorceron este portalón como se fose de papel, quedando dobrado en riba do tellado. A verdade é que por onde pasou foi un pouquiño, sí, mellor non estar cerca e velo así e dice, bueno, pois hai que facelo, hai que volver a montar todo e listo, non pasa nada. E niso coinciden todos os veciños porque a pesar do susto non hai que lamentar danos persoais. Douso o caso que neste momento chego a min por menos de media hora, porque acaba de deixar o camión dentro. O mal tempo deixou tamén outras incidencias na zona, por exemplo en Sanxenxo, onde o vento botou abaixo varios postes en distintos puntos, deixando danos materiais nunha vivenda de Foxos ou obrigando ao peche dunha estrada na zona da Lanzada.